non solamente son obras grandes aquelas que supoñen millóns de euros de inversión. A veces, inversións sensatas transforman os espacios, os núcleos de poboación dos povos, e esta aquí no Santo, dende logo, é unha desas obras a poñer en valor e poñer como exemplo de como temos que transformar o espacio urbano. A xente nos elixe para que melloremos a súa vida e a temos que mellorar xuntas e xuntos. E este traballo de usar os recursos do Plan Concellos con unha idea común que cada día compartimos máis alcaldes e alcaldesas da provincia, están a transformar esta provincia. E a nos nos encanta que nos veña a xente a visitar, todo con un turismo sostible, medido, pero sobre todo que nos gusta e que a nosa xente, a que está aquí todo ano, viva en espacios mellores, con máis calidade urbana. No mundo en que vivimos, a tal e como están as situacións, independentemente dos colores políticos que teñamos cada un, creo que o respeto institucional é fundamental para avanzar nos povos. E esta é unha mostra boa deso. Aquí, como podes comprobar, presidenta, que me está dicindo que estás encantada con esta obra, esta é unha carretera antiga, a carretera do Santo, que viñamos aquí moitas veces, e aquí incluso a bailar aquí nas festas de Soan Xan, que é o 24 de xuño, pero convertimos un pouco un espacio que é unha calle, pois nunha praza pública.